Tiene la palabra el señor Rego Candamil. Muito obrigado, señor presidente. Moi boa tarde, señor Sánchez. A verdade é que esperábamos algunha explicación máis das que hoxe vostede deu aquí. O BNG solicitou a súa comparecencia porque diante dunha situación excepcional que impactou no normal da vida de moitas persoas, servizos públicos e actividades económicas, o Goberno ten a obriga de actuar coa máxima transparencia, ofrecendo información completa sobre as causas e sobre como se vai actuar para evitar calquera repetición dun acontecemento similar. E o máximo que nos dixo é que se debeu a unha concatenación de avarías. Faltou na súa intervención información, mas non só, tamén faltou autocrítica. Sumámonos ao recoñecemento do comportamento exemplar da cidadanía e dos empregados e empregadas públicas, mas o Goberno debería pedir disculpas por o acontecido e vostede non o fixo. Tampouco fixo referencia ao feito de que o sistema eléctrico do Estado español está privatizado, como se iso non importase. Felipe González iniciou a privatización de Endesa, labor que completou gustosamente o PP de Aznar e con ela de outras empresas como Repsol ou Rede Eléctrica, hoxe Redeia, 80% de capital en mans privadas, con BlackRock ou Amancio Ortega como principais accionistas privados. Convén lembralo porque o PP, na súa demagoxia e hipocrisía infinita, fala nestes días como se Rede Eléctrica continuase sendo pública e como se eles non tivesen ningunha responsabilidade en que xa non sexa así. O feito é que o sistema de xeración, distribución, comercialización están en mans privadas. E o BNG sempre defendeu que se a enerxía é estratéxica debe estar baixo control público. Por iso, hoxe, nacionalizar as grandes eléctricas e Redeia ten máis sentido do que nunca. Permitiría ter un maior control sobre o sistema do que agora existe. A verdade é que xa vimos que outros hoxe viñeron aquí a intoxicar só para aproveitar políticamente o acontecido para levar a auga o seu muiño, especialmente para reiterar, para insistir na súa aposta louca para a enerxía nuclear e por defender o grande negocio privado das eléctricas. Dicía onte nesta mesma tribuna, a propósito dunha proposta do Partido Popular que defendía prolongar a vida das centrais nucleares, que se de algo se pode sentir legitimamente orgulloso o nacionalismo popular galego, e pode facelo de moitas cousas, é de ter freado nos anos 70 a construción dunha central nuclear en Xove, na Mariña. Hoxe, a Galiza é un país libre de ameaza nuclear e queremos que continúe a selo. Dito sexa de paso, señor Sánchez, o pobo galego tombou a nuclear en Xove e tomará tamén a mega celulosa de Altri en Palas de Rei. Mais unha vez reclamamos ao seu goberno que non financie con diñeiro público unha industria contaminante que ameaza con estragar sectores productivos fundamentais na Ulloa e na Arousa e con destruir centenas de postos de traballo. Voltando ao rego, rexeitamos a nuclear, mas iso non significa que esteamos dispostos a aceptar un despregamento descontrolado da eólica en mans de grandes empresas privadas, como está a acontecer. En 2023, a Galiza xerou 25.000 xigawatts, 80% de fontes renováveis. Mais de 40% foron para fora. Mas continuamos suportando unha ofensiva de espolio eólico brutal, con máis de 300 proxectos e megaproxectos de parques na terra e no mar. A Galiza está a ser tratada como zona de sacrificio, ou para sermos máis exactos, políticamente como unha verdadeira colonia destinada a producir enerxía, asumindo todos os impactos negativos, económicos, ambientais, patrimoniais, sociais, e sen obter ningún beneficio. Nin siquiera contamos cunha tarifa eléctrica galega que continuamos a reclamar. Porque non é xa que os lucros empresariais e impostos vayan para fora, fundamentalmente a Madrid.
e que o trato dado ao noso país no apagón da segunda feira, día 28, foi escandaloso. Os grandes saltos hidroeléctricos do Miño e do Sil puxéronse a funcionar a tope, mais a Galiza foi a última, non como vostede dixo a primeira, foi a última en recuperar a suministración eléctrica. Para onde foi a enerxía producida? Evidentemente para Madrid. O Concello de Arzúa foi o último en recuperar a suministración de forma completa ás 14:15 do día seguinte, 26 horas despois, a pesar de ter ao lado o encoro de Porto de Mouros que funcionou durante horas para que na Castellana puidesen recuperar a electricidade. En fin, señor Sánchez, nestes días, e dado que este é o ano castelao, continúa soando con forza reduplicada unha máxima do noso grande líder patriótico. Estamos fartos de ser unha colonia. Queremos ter o control dos nosos recursos en beneficio do benestar e do progreso do pobo galego. Fico sen tempo, mas non quero finalizar sen constatar que vostede non resistiu a tentación de relacionar o apagón e o aumento do gasto militar, evidentemente para alimentar a doutrina do shock, porque é claro que a súa deriva militarista non só non conta co apoio das forzas soberanistas e de esquerda deste Congreso, senón tampouco co apoio da sociedade, que ve con preocupación a escalada belicista e tamén o inevitável desvío para armamento de recursos que poderían e deberían servir para fortalecer as políticas sociais e os servizos públicos. Porque salvo que... Gracias, señoría. Gracias. Gracias. Tiene la palabra la señora Valido García.